As restriccións e a pandemia non impediron que o Concello de Poio celebrase a súa festa do mar. Dende o venres ata o domingo, numerosas persoas achegáronse á vila para gozar de todos os eventos que se incluían na programación, entre eles concertos, pasacalles e obradoiros. Sí, bueno, evidentemente, nós desde o Concello, desde calquera administración, temos a obriga de apoiar a cultura galega e de apoiar os grupos de aquí do noso Concello e tamén de toda Galicia, non todo o que é a empresa cultural que boa falta ten. Ao mesmo tempo que tamén non só apoiamos cousas como deste tipo, sino tamén incluso as verbenas, que tamén é tradicional, e temos varios días con grupos de orquestas. Entre todos os eventos destaca outra edición do Armadiña Rock. O festival adaptouse ás novas normativas, pero non perdeu a súa esencia, apostando por obradoiros e por concertos que poñen en valor a música local. Pois o Armadiña Rock este ano seguimos na liña habitual que é apostar por a nosa música e a nosa cultura, con menos grupos obviamente que outros anos, e con pois a xente terá que estar en cadeiras, menos actuacións, menos obradoiros, pero que non pase o día, que siga estando aí. E a pandemia tampouco evitou que a festa innovase. Este ano, durante o encontro de embarcacións tradicionais, realizouse unha arribada coas pandereteiras do Rosal. Sí, a verdade que sí, nesta festa do mar acabamos de facer unha arribada das pandereteiras de Ronsel, que ademais, bueno, están soando aquí detrás nosa, que xunto co Club de Mariño Arriboa pois fixeron esta cousa curiosa, como é un pasarrúas por mar, non? De peirao a peirao. E creo que está sendo un éxito rotundo, vamos. O encontro de embarcacións tradicionais tamén gozou de éxito a pesar das limitacións, unha actividade especial no Concello de Poio para poñer en valor a súa tradición mariña. As festas continuarán a vindeira semana en Raxó con concertos e pasacalles o venres e o sábado.